Tenemos ahora 3 semanas por delante para una nueva exposición con un artista que ya con el trato ya nos hacemos amigos. Eso es lo bueno de este proyecto, que con la gente entablas unas relaciones muy cordiales a la hora de plantear la exposición. Pero Ramón de hoxe ten unhas connotacións que se ustedes dan un paseo pola súa obra van a ver varias características. Primeiro, hai unha principal na obra de Ramón e é esa forza que el sinte que a natureza ten e que el presenta en figuras humanas. A novidade é que presente unha colección de debuxos e naquel é un gran amante do debuxo e aí está a súa obra. Facendo un rapidísimo recorrido pola súa obra, verán alá pola dereita, bueno, empezan con dúas obras características del, eses homes forza da natureza, pero logo el fai sempre ensoñacións que traslada a realidade escultórica ou do debuxo neste caso. Ensoñacións deses homes que percorren laberintos soterrados que el entende que son a través das veas, e é un recorrido das veas a través das veas dunha persona. Por tanto, é interno unha persoa, como se encontra con outra, o encontro que se produce entre as persoas, como unha destrue a outra, como emerxe e aparece nunha especie de furna e como esa furna pasa a ser arquivada. Así tamén, se siguen dando un paseo pola súa obra de debuxo, verán como a sociedade, un grupo de homes, lanza o cumio a outro e como a continuación o persegue. Tamén é moi típico facer ídolos, encumbrar ídolos para a continuación intentar derribalos. E logo xa unha serie de debuxos moito máis característicos da súa obra, que son esa expresión de forza da natureza que el materializa, xa no debuxo, xa na escultura. Así que gracias, Ramón, por facer algo tan importante. Carlos, básicamente lo que quiero trasladar es que una ciudad tiene que estar orgullosa de sus símbolos, que una ciudad tiene que reconocer esos símbolos y a los artistas que lo han hecho posible, trasladando a todos la satisfacción porque una vez más una manifestación cultural de este tipo se celebre en nuestra ciudad. Y aprovecho, porque no había tenido ocasión nunca de hacerlo, pues en nombre de la ciudad, en nombre de los vigueses, por el conjunto de su obra, esa felicitación a Ramón Conde, pues que la reafirmamos una vez más con esta exposición y con esta obra. Muchísimas gracias. Romper una lanza a favor del dibujo es lo que mejor y más rápido traduce los sentimientos que nos genera la vida, y a los artistas plásticos que mejor traducen nuestras emociones ante determinados eventos. Venga, muchas gracias por estar aquí.